Ahí vengo mayo de enterraro pa' abril. Ahí vengo mayo por la puerta de Campilla. La Diputación de Pontevedra, durante todo año, celebramos as nosas letras, celebramos a nosa lingua, celebramos as mulleres e homes que deixaron pegada. E dunha forma moi particular, pois a persoas como Florencio Delgado, que tiveron que marchar da súa terra por mor dunha dictadura que obrigaba a xente libre a ter que marchar, non? E de feito, o que facemos con este acto é traelos de novo, non? E traelos con orgullo. Vamos a ver a Cruz Bien. O acto de hoxe queremos tomar conciencia da importancia dun home que traballou arreo en prol da defensa da nosa lingua, da nosa cultura e os valores democráticos que encarnaba o bando perdedor da Guerra Civil Española. O golpe de Estado empurrou a Florencio ao exilio, mas, lonxe de deixar atrás a terra, levouna na maleta e seguiu traballando arreo por ela. E xunto a moita outra xente desprazada, atesourou a idea de país e sementou novos proxectos para que poidese agromar algún día esa Galiza ínfida que tan ben contou. Este ano, un home que non vivía no país, estaba exiliado, era de Valdeorras, non chegou a ser moi coñecido nin como literato, nin como poeta. Por iso, estes actos, eu creo que poñen en valor a figura de Delgado Gurriarán. O doce trobeiro, rei señor meigo, que no agro florido, as rolas cantando ao serán dormido. Gracias. Oh, doce trobeiro.